vostede dixo que o Bloque Nacionalista Galego ten unha deputada, efectivamente, ten unha eurodiputada, e que non conseguiu esta eurodiputada convencer a todo o grupo dos verdesales para que votaran en contra deste regulamento. Mire, señora Ejerique, o Partido Popular Europeo ten 179 diputados. O Partido Popular Español ten 12 deputados. A presidenta da Comisión Europea, a señora von der Leyen, é do Partido Popular Europeo. E con todo eso, señora Ejerique, non foron capaces vostedes de modificar os votos na Comisión Europea. Como se come isto? No, xa sabemos que sí, que ten vostede razón, que la culpa es de Ana Miranda. Xa o sabemos, señora Ejerique. Ese é o seu problema. O seu problema é que o Bloque Nacionalista Galego sexa a segunda forza política deste Parlamento que teña representación no Congreso dos Diputados e, para máis inri, o Bloque Nacionalista Galego que teña representación na Eurocámara. Iso é o que lles proe a vostede. Sabe por qué? Proelles porque hasta o momento que chegou o BNG ao Parlamento Europeo, o Partido Popular Español facía e desfacía como lle daba a gana e non lle daba contas a ninguén. Pero agora o Bloque Nacionalista Galego descúbrelles o petate e iso é o que lles molesta.